En primeiro lugar, quero agradecer a disponibilidade que sempre ten a Megrove e o seu presidente da Xunta Directiva para deixarnos este local e que esta charla para todos os veciños se poda realizar no local e no salón de actos de Amegrove. Por lo tanto, primeiro, gracias a Amegrove por deixarnos estar hoxe aquí. Como ben vimos informando, como ben anunciamos, vimos a falar de Pexón. E me van a permitir, porque levamos unha semana, iba a decir de nervios non, pero levamos unha semana de moito debate e de moita actividade, e si o que lles quero trasladar en primeiro lugar que este goberno non é a nosa intención vender fume, e como non é a nosa intención vender fume, non vendemos fume. Se nos decía, se rumoreaba, se comentaba que o que fixemos a semana pasada era unha cortina de fume para esconder o pexón, porque non temos pexón. Nada máis lexos da realidade, a realidade é esta, que a semana pasada estábamos presentando un proxecto que vamos a seguir presentando e vamos a seguir explicando, porque creo que non expliquei moi ben e estánse dicindo cousas que nada máis lonxe da realidade, pero como ben poden comprobar e como van a comprobar, seguimos traballando no pexón porque o pexón é a primeira prioridade deste goberno. A primeira prioridade deste goberno é sacar o pexón adiante. E seguimos traballando. Por lo tanto, hoxe vimos a falar dun área que agora explicarei, e non sei se para a semana, non máis alá de 15 días, faremos unha reunión novamente no local de Mecos, en Rons, para falar da área que complementa a parte de hoxe, da que hoxe non vamos a falar, non? Entonces, o que hoxe vimos a expoñer é un borrador. É unha proposta que, como sempre, lle queremos explicar a todos os veciños, moi concretamente queremos explicar aos veciños afectados, e eu espero que todos os que hoxe estades aquí presentes vos vexades reflejados polo menos nas vosas propiedades aí. E por suposto, como todas as charlas de pexón e todas as charlas que facemos é unha charla, primeiro o que lles pido é que me permitan explicar o que lles quero explicar, que me permitan amosarlle a documentación. Ao rematar a miña exposición, como sempre, van a ter a oportunidade de preguntar, a oportunidade de criticar, a oportunidade de mostrar disconformidade e a oportunidade de facer propostas. Por lo tanto, o único que lles pido é que me permitan explicar todo o que vimos a falar, e unha vez que remate, anoten as preguntas, e todas as preguntas, todos os comentarios, libremente vamos a poder falarlos, vamos a poder explicarlos e vamos a poder recollelos, porque do que se trata é de intentar facer o mellor documento non para un goberno e non para un partido político. Do que tratamos é de facer o mellor documento para todos os veciños. A proposta que estamos realizando ten dúas bases fundamentales que son por un lado, as normas subsidiarias do ano 96 que están aprobadas, e iso xenera unha serie de dereitos que dificilmente podemos volver para atrás. Entonces, a base son as normas subsidiarias do 96 e despois as 4.000 alegacións que presentaron os veciños do Grove. E en base a esas alegacións, que estamos intentando atender todas, traemos as propostas. Ben, aínda que despois ao final poden falar do que consideren do pexón e poden preguntar do que consideren do pexón, hoxe vimos a falar desta zona de aquí. Da liña vermella contra a Virxen das Mareas. É dicir, vimos a falar principalmente da zona que vai de Terra de Porto, Rons, hasta a Virxen das Mareas, e a parte que ven da Avenida de Portugal á Avenida do Conde. Vimos a falar destas áreas. Ao acabar,
calquer persona presente que quera preguntar por calquer outra área pode preguntar, pero hoxe vímonos a centrar en esta área. A próxima charla seguramente xa nos vamos a centrar en esta área de aquí. Polo tanto, na próxima charla centrarémonos máis en esta área de aquí, posiblemente desde con das señoritas, desde o coro con das señoritas, todo o que ten que ver co vento, todo o que ten que ver coa carballeira, hortos, viña de Millán. Hoxe vamos a tocar un pouco, pero nas dúas próximas charlas vamos a abordar toda esta área, que é boa parte do casco urbano. Ademais, nos interesa moito falar desta área porque, como ben sabemos todos, aquí había unha proposta que sabíamos que xenerou moita polémica, que xenerou moitas alegacións, e entonces vimos con outra proposta. Insisto, isto non está pechado, isto é un borrador, e como todo borrador, se estamos de acordo, sigue para diante, se non estamos de acordo, damoslle unha volta. Entonces, agora o que pretendemos é mostrarlles a nosa proposta, e a partir de aí, se é necesario rectificar, se é necesario cambiar, pois cambiamos, porque, como digo, o noso máximo interés é intentar facer o pexón que os veciños nos están pedindo. Tamén adianto, somos moi conscientes de que non todos os veciños van a estar de acordo. Sabémoslo, isto é un pexón. Esperamos que mayoritariamente todos estean de acordo. Mayoritariamente que todos estén de acordo. Empezamos, polo tanto. O primeiro que vamos a empezar, como ben poden ver, é zona de Terra de Porto. Aquí había un SUEC, un SUN, aquí había outro SUN, que vamos a explicar un pouco en ese tema. Vamos a entrar máis en detalle, como poden ver, o SUN 27. E esta era a ficha do que se aprobou no ano 2014, que era o SUN, para que nos situemos todos, isto é onde está a gardería, a zona de Rons, e este era o SUN que propoñía o pexón do ano 2014, que conectaba tamén co SUN 28 que está aquí, se non miro mal os números, non? Entonces era todo este ámbito a desarrollar. Os veciños da zona nos dixeron que non estaban de acordo con eso, que nos parecía exagerado. Siga vendo sillas aquí libres para os que están de pé pola parte de atrás. A verdad que hai moita xente, máis da que esperábamos, pero aquí hai sillas, por lo tanto, se van a estar de pé, poden acercarse hasta aquí, coller sillas e sentarse. E hai algunha libre tamén. Ben, bueno, pois isto era o SUN de Rons. Aquí os poden ver con moito máis detalle. O vial collía todo isto, collía toda esta área, non? Moito do construído, ademais, sacaba adiante este vial que conectaba coa banderiña e con este vial. Ben, isto é a parte de arriba, do mismo, para coller o completo. Esta é a parte de arriba, porque aquí é onde está a guardería, e tamén afectaba toda esta zona e esta zona de equipamento. Vale, isto era o que propoñía o pexón do 2014, ¿sí? Bien, pois agora, nós o que propoñemos é isto. Aquí vai haber un SUN, pero se reduce totalmente. O único que se recolle é a zona que queda por desarrollar, e esa é a nosa proposta. É dicir, a zona que queda libre por desarrollar e que lle permitirá aos veciños, a través de un desarrollo, poder construir aí. Queda fora do mismo o que estaba xa edificado, que era fora do mismo. Como ven, antes había un vial que conectaba isto con isto, este vial se elimina porque é imposible facer ese vial. Temos este vial que xa está feito hasta aquí, e temos esta zona de aquí que quedaría fora. Por lo tanto, esta parte de punteo negro é a que quedaría dentro do SUN. Por certo, é o mismo que está recollido nas normas subsidiarias. É o mismo que está recollido nas normas subsidiarias. Como poden ver, polo tanto, se antes recollía toda esta parte de aquí o SUN, ahora mismo recolle isto de aquí. Esta zona que quedaría para desenvolver. Todo o demais queda fora e non quedaría xa afectado por ese SUN. Isto, así é como poden comprobar. Isto é o que se propone o 2014, como ven, recolle todo isto,
conectaba con outro que se recollía por aquí, e agora o que recollemos é isto de aquí, esta área de aquí. A diferencia de antes, ven, todo o que está rayado era o que recollía antes. Se había un vial por aquí, este vial sabemos que non é fácil e non se pode abrir a día de hoxe. Bueno, pois entonces o que facemos é recoller esta zona. Este vial xa está recollido, por tanto queda fora hasta aquí, e nós non marcamos máis que a área. A partir de aí serán os propietarios, se teñen interés por desarrollar isto de aquí, serán os propios propietarios os que nos teñan que trasladar unha proposta de desenvolvemento. Pero en principio, todo o que antes recollía esta zona e toda esta zona de aquí, que podemos decir que era todo isto de aquí, ahora queda fora, porque ahora isto vai por esta línea de aquí. Incluso en estas dúas fincas de aquí, estamos estudiando se incluílas dentro dunha posible edificabilidade ou non. Unha novedade que temos respecto ao anterior é o seguinte: actualmente en suelo urbano no Grove ti podes construir nun baixo, partindo da alineación da calle, se pode construir 25 metros de fondo, e as plantas 14 metros de fondo, ¿sí? A día de hoxe ti podes construir 25 metros de fondo e 14 nas plantas. Con esta nova proposta de Pexón cambiamos e se vai a permitir construir 30 metros de fondo nos baixos, polo tanto se ganan 5 metros de profundidade, e nos pisos vamos a ganar 2 metros, de 14 vamos a pasar a 16 metros. Polo tanto, vamos a ter maior superficie de edificabilidade cando se poda construir. De tal xeito que, como lles digo, porque se marca isto así? Porque collendo a línea marcamos os 30 metros de fondo que permite a normativa, que vai a permitir a normativa construir, e entonces eses 30 metros de fondo é o que nos marcaría a edificabilidade directa que nos permitiría dar este vial, igual nos outros viales, e nos pisos de 14 metros pasamos a 16, polo tanto se ganan metros cuadrados de edificabilidade. Ben, pois polo tanto esta é a primeira proposta que temos, isto era o que había, isto é o que propoñemos dentro do borrador. Continuamos, aquí había un SUNC, o SUNC 26, que o que collía era a afectación de toda esta zona e desta área de aquí, donde había que entrar dentro dunha zona de reparto, donde había que poñer toda a área de reparto. Bueno, isto era como se recollía, por lo tanto quedaba afectado todo isto que estaba punteado, quedaba afectado todo isto, e por lo tanto todos estos, para poder edificar en esta zona, tiñan que entrar dentro de SUNC e ceder a zona de equipamento e unha zona verde para o Concello e zona de equipamento público. Esta proposta tamén a cambiamos, isto está ampliado, cambiamos, e agora, como ven, o que se fai é unha ampliación de vial, pero a construción e a licencia vai a ser directa. Polo tanto, a diferencia desto é que ti, tendo unha propiedade aquí, non podes construir se non se desarrollaba isto, se facía zona verde, se facía equipamento, se facían as cesións oportunas, non se podía construir. A diferencia que agora se vai poder construir. Bueno, non teño a comparativa, se vai a poder construir a cambio de unha cesión, porque establecemos aquí un vial. Certo é que os técnicos do Pexón, como insisto, isto é un borrador, están traballando porque hai algunha alineación que non estaba ben feita. Isto non baixa tanto por aquí, senón que colle máis as líneas que van por aquí. Isto é o traballo que están facendo os técnicos, e cando teñamos o documento definitivo preciso dese tema, así vai a quedar. Chama atención, e ao mellor xa me adianto algunha pregunta, porque aquí queda esta calle tan estreita e despois aquí se amplía. Bueno, isto de aquí queda tan estreito porque aquí, bueno, pues un propietario que foi a un contencioso e o xuez lle dou a razón.
o xuez lle estableceu que aquí había un vial público, reconoceulle un vial público e además recoñeceulle un vial público dos metros que establece aquí, que creo que son 5 metros. Por lo tanto, como hai unha sentencia judicial que temos que cumplir, por iso aquí queda así, e aquí se lle dá un pouco máis de ancho para facer un vial mellor. En calquer caso, insisto, todas estas fincas de aquí van a quedar con licencia directa para poder construir e non dentro de un xung, como estaban antes. Continuamos. Bueno, estamos na zona de Virxen das Mareas, isto é Garavilla. A diferencia é que antes o Pexón collía Garavilla, todo Garavilla, e Garavilla ten que quedar fora do Pexón. Por qué? Porque Garavilla é unha concesión ao mar, é unha concesión de costas, e nós non somos competentes en costas, polo tanto, iso queda fora do Pexón. Fora do Pexón. Nós nos temos que axustar á línea que nos marca costas. Ben, isto é a zona que de Virxen das Mareas, e como poden ver, aquí había tamén un xung que conectaba. Aquí está Garavilla, sí? Isto é Garavilla, aquí como ven é a Avenida do Conde, aquí empezaba este xung, este desarrollo, que é este daqui, que afectaba a toda esta área quedaba afectada para abrir todos estes viales, para abrir unha zona de aparcamiento, todos estes viales e darlle salida. E isto daqui, todo isto quedaba incluído, e todos os propietarios desta zona non podían desarrollar nada porque quedaban incluídos dentro de un xung para poder desarrollar, e polo tanto, ou se desarrollaba o xung non podían levar nada para diante. Ben, isto é como estaba, non ven? A imagen completa, isto todo estaba metido dentro de un xung, toda esta área do xung, e Virxen das Mareas. Nós que propoñemos? Primeiro, como ven, Garavilla ten que quedar fora, porque a liña de costas non é competencia nosa, queda fora, e para Virxen das Mareas, nós propoñemos o que xa estaba aprobado nunha xunta de goberno, que é permitirlle a todos os veciños e propietarios de Virxen das Mareas un alto de aproveitamento de baixo cuberta, do cual se ganarían 20 metros cuadrados máis de edificabilidade, de uso, de vivienda residencial, de tal xeito que as viviendas que a día de hoxe ten unha planta de 60 metros cuadrados pasarían a ter 80 metros cuadrados habitables. E iso para todos exactamente igual. Por qué? Porque temos un preacordo con costas, porque aquí o problema é que todas as casas de Virxen das Mareas que están por aquí e polo norte estaban afectadas dentro da línea de costas, e nós temos un preacordo con costas que, se aprobamos o Pexón e temos o informe favorable da Xunta, Costas non se vai opoñer a que todas as viviendas de Virxen das Mareas se podan rehabilitar, se podan reedificar con esa proposta, darlle un alto aproveitamento de baixo cuberta e aproveitamento de 20 metros. Por iso é o que defendemos e o que propoñemos. E como poden ver, nós conectamos o vial, que para que nos situemos, a día de hoxe está máis menos o que é o aparcamiento. Isto é a Avenida do Conde, aquí está Garavilla, o aparcamiento de Garavilla, e o que propoñemos é a apertura de un vial que conectaría coa zona industrial, pero sin xung. É dicir, todas estas terras, estas fincas, estas propiedades poderían a pasar a ser edificables a cambio de cesión para abrir o vial. Cal é a diferencia? Si antes, para poder edificar por aquí ou poder edificar por aquí, habría que desarrollar todo isto porque estaba metido dentro dun mismo desarrollo, todo estaba dentro do mismo desarrollo, hoxe non é así, e hoxe queda solamente un vial. É dicir, eliminamos o xung. Como poden ver, non se propón xa ningún vial que atravese polo medio, nin polas propiedades, nin polas fincas. O único que se fai é conectar isto de aquí con isto de aquí. A cambio, cesión dos propietarios dos metros necesarios para facer o vial. Xa nos veñen detener, ainda non acabamos a charla. Bueno, que quere dicir con isto?
Aí hai alarma. Que quero dicir con isto? Que o cambio é moi importante e eu creo que todos sexamos conscientes do cambio. Que significa pasar de estar aquí metido nun sunk? Que significa pasar de estar aquí metido nun sunk como estaba en todos estes, donde había un vial por aquí, un vial por aquí, outro vial por aquí, outro vial por aquí e outro vial por aquí? Que significa estar en esta posición a pasar a estar así? Que a diferencia é que calqueira dos de aquí ou calqueira dos de aquí vai a poder obrar con licencia directa a cambio de cesión de terrenos para construir o vial. É dicir, ti vas a poder ter unha licencia para construir, pero a cambio tes que urbanizar a túa fachada. Tes que urbanizar a túa fachada. Saneamento, agua, acera e calle. Pero xa non entras dentro do sunk, xa non dependes de outros para poder levar isto adiante. E sobre todo, os que tiñan os viales por aquí polo medio, automáticamente deixan de ter viales, quedan fora do sunk e, polo tanto, siguen mantendo os seus terrenos e as súas propiedades. Eso foi o que nos pediron a maioría dos propietarios desta zona e é o que recollemos. Insisto, Virxen das Mareas. Facemos eso e isto é a diferencia. Como vedes, aquí había unha proposta de vial por aquí, desarrollo de sunk, todo isto quedaba afectado, ahora nada queda afectado a cambio de cesión. Edificabilidade 4-3, parcelas de 300-350 metros cuadrados, podes edificar. Parcela amarilla, suelo industrial. Por lo tanto, 4-3, todos os que están alrededor deste vial poderían construir con licencia directa. Hai que facelo vial, pero vial que te toca diante. Non entras dentro da área de reparto, non entras dentro de todo o que significa estar dentro de un sunk, non? Ben, continuamos. Ben, como lles decía, Virxen das Mareas, en principio todas estas casas de Virxen das Mareas quedarían fora porque están fora da línea de costas, xa estarían dentro de costas, polo tanto aí costas nos poñía un problema. Temos un preacordo coa jefa delegada de costas en Pontevedra dicindo que se hai un acordo para todo Virxen das Mareas que se aprobe no Pexón e urbanismo da Xunta o aprobe, costas non se vai opoñer, por lo tanto todos van a poder edificar. Isto era o que estaba aprobado, plan específico para Virxen das Mareas. Se os de Virxen das Mareas queren información máis detallada, non temos ningún problema en darlle, esa información, pero hoxe, se me permite, non me vou parar tanto. Pero hai un plan específico para Virxen das Mareas que ven desarrollado a través dunha ordenanza 4.2, núcleos urbanos, e que o que máis lle interesaría é que baixo máis baixo cuberta, máis 4 metros a cornisa, 30 grados, que é o que marcaría o tellado, que basicamente é, se ahora mesmo hai unha planta única, que esta planta baixa nos permitiría darlle un alto con un pouco de vuelo e darlle unha habitabilidade aquí con unha altura de 1,50, aquí con unha altura de 3 e algo, polo tanto isto sería un espacio habitable donde se ganarían como uns 20 metros cuadrados máis de habitabilidade e, eso sí, para todos exactamente igual. Todos os veciños de Virxen da Marea terían que facer o mismo. E isto é o que nós propoñemos. Isto é como quedaría. Insisto, todos os veciños de Virxen das Mareas ou propietarios de Virxen das Mareas que estén presentes e que eran de información máis detallada, o luns no Concello, sin ningún problema. Veciños de Virxen das Mareas e calquer veciño que hoxe vexa aquí algo que non lle gusta ou que ten máis interés, temos a oficina do aparejador ou a miña propia ou de calquer compañero aberta para recibir peticións, insisto. Isto é un borrador e como borrador é susceptible de cambiar. Ben, isto era un pouco como vai a quedar, polo tanto, seguimos falando. Isto é o resumen desta proposta. Por certo, como saben, en esta área de aquí, quero falar tamén, fai uns meses o Concello do Grove ganoulle un pleito a Costas. Nós habíamos feito unha serie de propostas para recoñecemento de núcleos costeiros, de viviendas que tiñan amenaza ou orden de demolición. Costas non nos lo había aceptado, fomos ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e o Concello do Grove ganou.
Quere decir que mentras non haya un fallo en contra, que seguramente Costa recurre ao Supremo, pero mentras non haya un fallo en contra, todos os veciños que están afectados dentro dos núcleos costeiros e teñen orden de demolición, en principio iso queda paralizado. Que vai a facer o Pexión? O Pexión o que vai a facer é recoller esas viviendas como edificación existente, polo tanto quedarían salvadas. Insisto, entre comillas e con interrogante, porque Costas vai a recurrir. Si finalmente seguimos ganando, isto quedaría así. Polo tanto, esas viviendas a día de hoxe, o único que pode dicir é que están salvadas. A día de hoxe. Se un juez do Tribunal Supremo nos lle dá razón a Costas, pois habría que volver a replantearse todo e en principio quedarían como viviendas edificables. Ben, como ven, aquí había un zoom, este zoom xo expliquei, este é o detalle do zoom, como lles explicaba antes os viales que hai, e a proposta final que nós facemos, o cambio sustancial. Como ven, todo isto quedaba afectado, viales, sacamos todo, licencia directa, cambio de cesións. Seguimos. Avenida do Conde. Avenida do Conde. Ben, pois en Avenida do Conde había bastantes problemas, porque como saben había rotondas, había zooms, aquí había outro zoom, aquí había un sued, o número 9, aquí había o sued número 8, aquí había o sued, número 10, aquí hai o vial que conecta con esta rotonda, que atravesa todos así, e isto falamos ahora. De tal xeito que, como poden ver, a Avenida do Conde estaba bastante afectada por diferentes zooms e diferentes sueds e obligaba a ceder e estar dentro un pouco das áreas de reparto. E que unha vez... Aí está unha mía. É que unha vez escuitei a un político que dicía que se bebes cando falas en público é que estás mentindo, entonces non quería beber. Ala, carai, de tanto falar que de chejar janta seca. Ben, entonces, isto era o que pasaba, sued 8, isto era o sued 8, como ven conectaban o sued 7, co 8 e co 9, aquí había unha rotonda 90 grados que tiraba para a Avenida do Conde, este é máis detalle, e es... Sí, bien. Y esto es... Ahora queda totalmente eliminado. Alrededor quedan os viales. Isto estaríamos falando de Pereiros, pero xa non queda conectado. Aquí se conectaba na zona de Pereiros o 7 co 8 e Viña de Millán. Eso queda eliminado e, polo tanto, pasamos a unha zona donde ao borde dos viales se vai a poder construir con licencia directa, donde non hai viales non se pode construir. Recordo, para que un solar sea edificable, a primeira condición é que ten que dar a vial público. Se non me dá a vial público, non teño solar. Teño unha finca, para tomates, para lechugas, para patatas. Entonces, primeira condición, vial. Se eu non podo desarrollar un vial, non teño un solar. O que nos piden os veciños, non queremos isto, non queríamos isto. Ben, se saca, non hai iso. E como ven, o sued 9 que conectaba aquí con unha rotonda e o sued 10 que conectaba aquí con outra rotonda e o vial queda eliminado. Por lo tanto, como poden ver, a Avenida do Conde queda libre de ZUNC, queda libre de sueds. Iso que significa que todo propietario que teña terreno que dé con a Avenida do Conde vai a poder construir con licencia directa. Era o que nos pedían os veciños e é o que falábamos. Este era o 8 que conectaba aquí con unha rotonda, este era o 7 que conectaba... No, perdón, este era o 9. O 9 que conectaba con a rotonda, este 8 que conectaba tal. Isto queda eliminado e, como ven, todas as fincas que dan ao rededor de viales quedan edificables con licencia directa. Licencia directa. Ordenanza 4. Esta sería a 4.4, esta a 4.3, o que varía é a parcela mínima. Pero entre 300 500 metros vaise poder construir.
vaise poder construir. E, polo tanto, non van a estar xa implicados dentro do que é o desarrollo de un SUED. E isto pasa tamén aquí, que aquí había outro SUNC, aquí había outro SUNC tamén que quedaba desarrollado, e aquí tamén. Toda a avenida do Conde. Esta a casa do Conde, toda queda libre de SUNCs e de SUEDs. Polo tanto, todas as parcelas que dan a avenida do Conde, igual que nas normas subsidiarias, van a poder construir con licencia directa. Isto é o SUED 8 e isto é como queda ahora a zona que digamos do SUED 8. Quedan recollidos viales existentes, que antes algún non quedaba recollido, quedan recollidos os viales existentes e se podrá construir donde hai viales. Aquí dentro, tamén teño que ser claro e eu non quero mentir a ninguén, non se vai a poder construir. Lóxicamente. Por que? Porque eu aquí non teño viales, por lo tanto, para poder construir aquí dentro teníamos que facer un desarrollo, pero os veciños nos dixeron que non, por lo tanto, isto queda para construir deste vial por esta banda de aquí, este vial por esta banda de aquí, e estes viales por esta banda de aquí. Quedan todos fora de calquer tipo de desarrollo. Seguimos. Xa máis en concreto, o SUED número 9. Como dicía antes, o SUED número 9, que tiña unha rotonda aquí, que subía para arriba, outra rotonda que conectaba este SUN de aquí, con estes viales que se facían, por certo, na zona de costas, que non se poden construir, este SUN de aquí para facer unha rotonda que conectara un vial que iba a unha zona que non sabemos moi ben, que non tiña moito sentido, e este desarrollo desta rotonda aquí con isto. Isto veremoslo ahora máis en detalle, pero ahora nos centramos no SUED 9. Isto era o que se proponía, este era o desarrollo, como ven, isto era o que tiña aprobado o PEXON do 2014, e isto é o que propoñemos nós. Isto é o que propoñemos nós. O SUED 9 non existe, se retira, e polo tanto se vai a poder edificar ao rededor do vial. Todas as fincas, estas son edificables, licencia directa, sin necesidade de estar metidos dentro dun SUED. Ahora ben, tamén, que sexamos todos claros, os que quedan dentro, suelo rústico de protección, a non ser que a futuro se poñan de acordo e queran presentar un plan especial, un PERI de desarrollo, que é viable, sería viable que os propietarios desta zona, si se poñen de acordo entre eles e o queren propoñer, que o fajan. Nós non facemos. Por lo tanto, a día de hoxe, isto queda libre, fora e, por lo tanto, de edificabilidade directa, edificación directa, así. E as preguntas, por favor, ao final. Ao final, se non me interrumpo e se empezamos a contestar, guardamos as preguntas. Os viales son pouco máis do que hai agora. Sí que vamos a exigir que para ampliar viales, porque non podemos seguir tendo viales de 5 metros, se se che permite edificar, será a cambio de unha cesión para ir ampliando vial. Ti no teu fronte teño 15 metros de fachada, bueno, pois dos 15 metros de fachada terás que ceder, dependendo o ancho que marquemos, ao mellor 10 metros, 8 metros de vial, 10, oye, pois tens que, desde o eixo do camiño tens que ceder 3 metros, pois tens que ceder 3 metros. E, por certo, se non hai saneamento e agua, tens que levar saneamento e agua. Eso é así, e vai a ser así para todo o mundo. Ti vas a poder edificar directamente? Sí, pero vas a ter que edificar, vas a ter que urbanizar o que che toca. Cal é a diferencia? Aquí tiñades que entrar todos a repartir, todos a sacar esta rotonda, todos a ceder o 10% ao Concello, a facer unha zona verde. Aquí non, é certo, aquí non. O único ceder para ampliar viales, sempre e cando así se establezca que eso van a ser as normas que se desarrollen. Por lo tanto, esta é a comparativa do SUED número 9, PEXON 2014, PEXON 2017. Ahora falamos do 10, que era un dos máis problemáticos e dos que xenerou tamén moita polémica e que generou moito debate. Este era o SUED 10, salía dunha rotonda, conectaba con esta de aquí, atravesando todo este vial. E este era todo isto.
todo isto que está en rosa era o SUET. Todos estes propietarios se tiñan que poñer de acordo, o 51%, vial, rotonda, zona verde. Bien. Cal é o que propoñemos? Bueno, aquí está un pouco cortado, pero casi lles vou explicar isto. O que propoñemos é isto. Seguimos mantendo aquí unha rotonda, que tamén está en debate, pero seguimos la mantendo, hai que dicir a verdad, pero o que propoñemos é un vial que conecta con unha parcela pública, que conecta a Avenida de Portugal con a Avenida do Conde. E como ven, abrindo este vial, e o que antes era unha rotonda artificial, ahora facemos unha rotonda de manzana, donde o tráfico vai poder pasar por aquí para salir, e vai a poder salir por aquí para entrar por Garavilla ou para ir a Portomeloxo, conectando coa proposta que facemos antes de conectar Garavilla con Portomeloxo, con aquel vial. Que quero dicir? Bueno, ahora teño a comparativa. E isto que significa? Que todos os propietarios destes terrenos que están ahora marcados en naranxa, ¿sí?, van a poder edificar con licencia directa. Van a poder edificar con licencia directa. Ahora ben, non nos engañemos. Para poder edificar aquí, hai que facer este vial. Como facemos o vial? Pode facelo o Concello? Sí. Pero a cargo de todo aquel que despois quera construir ten que pagar a súa parte. É dicir, ou o veciño que ten aquí unha finca, quero construir aquí, moi ben, tens que abrir a parte de vial que te toca, tens que meter o saneamento que te toca, igual que no anterior caso. É dicir, ti vas a poder construir a cambio de ceder e de facer o pedazo de vial que te toca. Iso que significa? Bueno, como ven, pola parte de aquí, casi vou poñer este comparativo. Miren, antes falábamos desto, ¿sí? Antes falábamos de todo isto. Todos os de aquí estaban afectados polo SUET. Para desarrollar iso, habría que poñerse de acordo, ter o 51%, facer o reparto, facer o vial, facer as cesións e despois o reparto das parcelas. ¿Sí? Nos acordamos, eso é un SUET. Ahora, ampliamos a edificabilidade, como ven, hasta aquí, é dicir, estas fincas que dan estos viales que antes non se recollían ben, ahora os recollemos, estas fincas todas pasan a ser edificables con licencia directa, sempre tendo os servicios e o vial. Estas parcelas que antes, digamos, estarían así, aquí non podían edificar hasta que isto todo non se desenvolvera, ahora poden edificar con licencia directa. Van a poder edificar con licencia directa. A cambio, o tramo que te toque de carretera, de calle. E esa é a diferencia, porque claro, a día de hoxe estas fincas non poden edificar porque non teñen acceso ao vial. Nós propoñemos facer o vial a cambio de ceder e a cambio de pagar a parte que che corresponde. A parte que che corresponde. Creo que ganamos, non? Non sei, penso. Creo que alguén que teña calquer terra por aquí poder edificar directamente a cambio de estar dentro dun SUET, pois isto é o que hai. Como ven, eliminamos esta rotonda, eliminamos este vial, aquí se cerra todo, aquí se vai poder edificar, aquí se vai poder edificar, aquí se vai poder edificar, aquí. O único, esta zona central, donde o que está de blanco é donde non se vai a poder edificar, a non ser, por favor, se non nos escoitamos, por favor, despois falamos todo. A non ser, insisto, que os propietarios destes terrenos de aquí se poñan de acordo e digan nós queremos sacar adiante un plan especial de desenvolvemento e propoñemos un vial que conecte con este e con estes de aquí ou con tal. Se hai un acordo dos propietarios e o queren plantear,
que o planteen. Nós non planteamos. Nós eliminamos o SUET e propoñemos vial directo. Vial directo, de tal xeito que a cambio deso se pode edificar directamente, licencia directa, pero hai que facer este vial que a día de hoxe non existe. E este vial o vemos bastante factible. E máis, incluso posiblemente o Concello do Grove faga o proxecto do vial, establezca, creo que aquí recordar eran 12 metros de vial, creo recordar son 12 metros de vial, o Concello pode facer o proxecto, isto ten que ser 12 metros, o saneamento que ten que levar unha tubería de X diámetro, o abastecemento de agua de tanto, a cera tanto, e despois cada un que quere ir edificando vai ter que facer o seu tramo, non toda a calle, sino o seu tramo, ou o Concello pode facer isto a cambio que no momento que cada un edifique pague a súa parte correspondente, unha contribución entre todos. Isto se fai en moitos sitios e iso pode ser viable. Ben, polo tanto, esta é a nosa proposta respecto ao polémico SUET 10, ¿sí? E agora vamos a falar do SUET 11, que era outro tamén que levantaba moita polémica. Isto era a proposta que había do SUET 11, ¿sí? Isto era a proposta que había do SUET 11. Aquí se conectaba casi isto con isto, bueno, aquí isto se edificaba así, e se planteaba aquí un vial así. Pero estas fincas quedaban todas fora. Estas quedaban todas fora, ¿sí? Bien, a partir de aí, esta era a proposta que había, de feito había este vial proposto así, e este vial que cruzaba así. Isto quedaba suelo rústico de protección, quedaba o suelo para cultivo, dando para este vial. Ben, a proposta que nós facemos, non temos proposta para aquí. Non temos proposta. Queremos escoitar os propietarios. O único que decimos é que o que quedaría é toda esta área. Toda esta área entraría para ser edificable. Non deixamos a ninguna terra fora. E máis, na última reunión que tuvemos políticos e os técnicos, propuxemos aos técnicos que amplíen a edificabilidade en esta franja hasta aquí. É dicir, que isto que é edificable aquí continúe por todo este vial edificable por aquí. Por lo tanto, que estes terrenos de aquí tamén sean edificables. ¿Sí? Ben, entonces, que pasa cos propietarios destes terrenos? Pois nos gustaría escoitar que é o que opinan. Se o queren sacar adiante, nós estamos pola labor de coller todo. Nós temos pensado alguna proposta, pero como nós non vamos a desarrollar, isto ten que ser decisión dos propietarios. Polo tanto, eu xa lanzo a proposta hoxe aquí. Se hai propietarios asistentes a esta reunión hoxe aquí desta zona, nos gustaría ter unha reunión con eles. Me gustaría que alguén dos presentes tomara a iniciativa de chamar, seguramente todos se coñecen, de chamar, de acordar, e a ver se somos capaces de sacar unha proposta adiante que satisfaga a todos os propietarios. Porque se non é así, isto era o que había antes, como dicía, esta parte quedaba fora e esta desarrollada. Isto é, nós metemos todo, esta é a comparativa, isto quedaba fora, aquí había un vial que conectaba así, aquí había un vial. Nós non poñemos nada, porque se poñemos algún vial a día de hoxe, o problema cal é? Que se poñemos un vial a día de hoxe, quedaría aprobado ese vial, e ese vial ten que ir por aí. Por lo tanto, non queremos propoñer nada. Queremos que os propietarios nos propoñan a nós. Iso sí, a ver, por favor, temos unha pequena proposta, unha idea, que tampouco é proposta. Entendemos que o máis edificable deste suelo sería facer un vial que fora polas testeiras das fincas. E entonces estos quedarían con edificabilidade por este vial, estos quedarían con edificabilidade por este vial, e se podría, creo que, resolver unha bolsa de terreno moi interesante, porque aí hai fincas bastante grandes, e iso podría ser unha solución viable.
Isto é unha proposta que facemos nós, pero o que a día de hoxe planteamos é vacío. Nós o que dicíamos é que vendo isto, se as fincas son así, e creo que algunha máis hai, máis grande, podería haber un vial por aquí que nos permitira edificar todo isto. Pero, insisto, que os propietarios da zona sean, porque senón, posiblemente, se non hai acordo, pois lle daríamos edificabilidade ás fincas que dan ao vial. As fincas que dan ao vial, e entonces estas de aquí quedarían sin edificabilidade, que ao mellor tamén é o que queren, os propietarios. Se os propietarios queren eso, non temos problema ningún, porque é certo que o que si había era que os propietarios de aquí nos pedían polo menos ter a posibilidade de estar incluídos, polo menos ter a posibilidade de estar incluídos para poder edificar. Nós a día de hoxe incluímos a todo o mundo aquí. Ahora, propostas, escoitamos todas. Esta sería unha posible, creemos que a máis lógica. Ahora, habría que falar moito para ver as cesións que hai que facer e ver os acordos que hai que chegar para darlle edificabilidade a todos. Pero bueno, é unha proposta que se plantearía. E, que sei que algún dos presentes vai a preguntar, que pasa cos propietarios de aquí? Bueno, con algún falamos, con outros vamos a seguir falando, porque nós planteamos a posibilidade para que non se sintan perjudicados da permuta. É dicir, se eu teño unha propiedade aquí e me ides a sacar para facer este vial, compensádeme con un terreno público que me sea edificable en outra zona. Iso é o que ahora día de hoxe estamos falando, estamos pensando e estamos intentando querer chegar. Ai, perdón, José, me acabo de comer. Dai, por favor. Ben, hai outra parte da que quería falar hoxe, que antes igual pasei así un pouco de rápido, que é outra parte polémica, e as polémicas non as podemos evitar. Esta parte de aquí é moi polémica, como me dixo un día unha propietaria, ti faime esta proposta e a tua familia vai ir un entierro. Ben. Ainda teño ganas de vivir un pouco. Entonces, con os propietarios desta zona de aquí vamos a negociar. Seguimos planteando abrir un vial de 10 metros. Lamentablemente isto de aquí está edificado e guarda unha alineación, polo tanto só podemos comer terreno aquí. A cambio de que? De darlle máis edificabilidade ao alto. É dicir, ti aí agora podes construir baixo máis 2, nós lle propoñemos construir baixo máis 3. Baixo máis 3. Iso que significa? Que os metros que perdes aquí de fachada para atrás, os ganas en altura en edificabilidade. Antes perdías os metros e edificaba lo mesmo. Ahora, eu te teño que ceder 3 metros por 30 metros, son 30 metros cuadrados. Bueno, damosche máis edificabilidade. Por lo tanto, aquí vamos a ter un baixo máis 3. Baixo máis 3. A cambio da cesión desto. Aquí temos un hórreo e unha propiedade que ao mellor non lle dá baixo máis 3 para construir. Bueno, pois con esa propietaria, porque a máis é propietaria, queremos falar porque temos unha proposta. E seguramente a proposta é, non sei se estará de acordo, se non está de acordo, pero veremos que facemos, é facerlle unha permuta a cambio de un suelo municipal edificable. Entonces, vamos a ver se podemos chegar a un acordo e iso pode ser tamén. E se non, pois xa veremos, porque se non hai acordo e os vecinos están de acordo, pois aquí quedará este vial reducido ao que quede e tal cual queda. Iso sí, perdendo edificabilidade. Vamos a edificar o que sea. Pero bueno, isto hai. Aproveito tamén porque vou aproveitar o plano, aínda que hoxe, como decía, a reunión viña hasta aquí, pero aproveito porque neste plano si se ven algunhas cuestións máis. E unha das cuestións que se ve, isto é Calle do Sol. Se recordan que aquí había tamén un SUNC, que desarrollaba un SUNC, que abría un vial por aquí, que salía aquí, e outro que salía aquí. Non sei se algún dos propietarios aquí, eliminamos ese SUNC, polo tanto, a Calle do Sol queda libre dese SUNC. E como poden ver, isto é a Calle Aguilleira e isto é a travesía da Aguilleira, Raposeira, Calle Holanda,
Aquí tamén había un zoom que collía todo isto, cando gato, todo este zoom que collía toda esa zona, eso queda eliminado, queda licencia directa e, polo tanto, queda eliminado. E máis, se algún dos presentes é da Carballeira, ainda que hoxe non trouxen o plano da Carballeira, o zoom da Carballeira, isto é o que está en frente prefabricado Ordena, o que vai a Golosos, para que nos entendamos, isto é a zona da Carballeira, esta é a zona que vai a Carballeira e isto fai así. Aquí había un zoom que atravesaba todo isto así con un vial e que quedaba afectado con equipamento, zonas verdes, etc. Eso todo queda eliminado e quedará para edificar ao rededor do vial que fai así. E, polo tanto, o zoom da Carballeira queda eliminado. Pero, como digo, esta charla desta área de aquí, de Hortos, do SUED número 6, que queda eliminado, non hai SUED, e dos zooms de Conchás e Rosalía de Castro, é para unha charla que seguramente querramos facer en breve no local de Mecos, para explicar toda esta zona ben en detalle e toda esta zona que chega hasta a Avenida de Portugal, que chega hasta Luís Amestri e prácticamente tamén zona de Senriñas e Meloxo, ainda que eso sea zona rural e corresponde a outra charla. Pero, como poden ver, o zoom queda eliminado desta zona. Esta zona de aquí, que sabemos que é conflictiva, queremos sentarnos cos propietarios a falar e a ver se chegamos a un acordo. Eu espero que sí. Se somos capaces de chegar a un acordo, pois mellor para todos, e se non somos capaces, bueno, pois veremos a proposta que se fai e que se saca. Polo tanto, un repaso moi breve, que levo xa unha hora falando, das propostas. Como poden ver, o zoom 27 queda eliminado, isto era todo o que había, isto é o que trasladamos, o zoom 26 queda eliminado, isto é o que queda, e antes aquí era todo un desarrollo. Aquí había todo este desarrollo de zoom, Virxen das Mareas, este desarrollo con diferentes viales queda eliminado e conectaríamos este vial solamente así, este así, do cual permitiríamos edificar a todas estas fincas de aquí e estas de aquí, estas residencial e estas industrial. Paso rápido para facer resumen e ahora xa aberto a todas as preguntas que queiran e que estén dispostos. Isto é a Avenida do Conde con todos os SUEDs e os zooms que tiñamos, quedan todos eliminados. O 8, isto era o que se propoñía e isto é como o planteamos nós e como queda. O 9, o que se propoñía no 9 e o que planteamos nós, que eliminalo e tal cual está, darlle edificabilidade directa. Como poden ver, esta é a diferencia. O 10, que tiña, o 10 teño comparativa, se non me equivoco. O 10 tiña esta rotonda, este vial con esta rotonda e todo o desarrollo desto que quedaba dentro. Ahora, só propoñemos este vial e todo o demais edificable de xeito directo. E o 11, que cortaba pola mitad con este vial por aquí, e ora nós o que propoñemos é, a cambio desto, meter todo, escoitar aos propietarios de aquí, aínda, que temos unha proposta que sería vial por aquí, que terían que facer os propietarios, pero darlle edificabilidade a todas estas fincas por aquí e a todas estas por aquí, porque prácticamente todas, ou a gran maioría, chega por aquí. Esas son as propostas que temos. Isto era a proposta da charla que temos para Porto Meloxo, iso era o que queríamos hoxe vir a explicarlles, e a partir de agora, todo o que queira preguntar é o momento, que queirades protestar, que queirades criticar, porque, insisto, isto é un borrador que vimos a presentar. Pido orden e só pido unha cousa: o que pregunte, que fale en alto, que non temos micro, e o resto escoitamos, por favor, porque se empezamos a falar non se escoita. Primeira pregunta e despois a di. Alto, por favor. A rotonda que antes querían facer en Carretera do Conde, donde o cruce a Porto Meloxo, como queda eso? Para.
Esta. Claro. Esta. Penso que sí, porque... Isto é a Avenida Portugal, isto é Porto Meloxo e isto é a salida para Garavilla. Sí, aí... Esta, Sí, isto queda así. Estos son os viales que hai agora, sí. queda tal cual está ahora. O único que abrimos, este vial en vez de ir por aquí así, vai a ir así. Amplíase este vial que ahora é un camiño, non é un vial, polo tanto aquí se vai a dar edificabilidade, que sería isto, e polo tanto o que hai que facer é este vial automáticamente estas fincas de aquí e estas fincas de aquí, que serían estas de aquí e estas de aquí, se abrimos este vial terían edificabilidade directa co vial, pero a rotonda que viría aquí, como vedes, queda eliminada. Esta rotonda de aquí estaría aquí e despois habría un vial que viña así, ¿sí? Sí, sí. Eso queda eliminado. Vale. Esto todo quedaba dentro do suet, ahora queda fora e polo tanto eu vou a poder edificar por aquí, vou a poder edificar por aquí, vou a poder edificar por aquí e por aquí. Vale? Alto. Do Porto Meloxo falaste ben pouco, pero quero dicir que na zona que é a fábrica de Escuredo, vexo que pos aí un ángulo cuadrado azul, que Sí. explicaste o que significa. Ese cuadrado azul está en estudio porque, sí, é certo, porque estaba, a ver se recupero unha que se vexe. De Porto Meloxo falei un pouco porque Porto Meloxo queda prácticamente como está. O que se pode edificar ahora queda. O que nos queda é a antigua fábrica de Escuredo, esa parcela que estaba para que iba en tu público. Sinceramente, nós... coño, xa pasei, non? Estaba no Suet 11, no Suet 11 se ve, sí, perdón. Lo recuperamos ahora. Joder, José. Eu vine antes, onde estaba? Aí. Ali Esta. está. Vale. Isto vamos a estudiar. Non nos... Sinceramente non temos pensado facer ningún equipamento aquí, non nos parece que isto sea un equipamento e ao mellor o que hai que facer é darlle a mesma edificabilidade que teñen os de alrededor. Penso que sí. Collo con pinzas e con alfileres porque non está decidido, pero posiblemente esta zona de aquí ao final, se estes puderon edificar, o normal é que estes tamén podan edificar. Isto é unha proposta máis política que técnica, témola que discutir cos técnicos porque a día de hoxe está recollido, certo, é como equipamento. Volveremos a falalo, a explicalo e espero que os resolvamos. E a parte que é un cachillo que queda en gris desa fábrica de Escuredo, aí hai unha parte que colles que sería costes. Sí, Portos chega hasta aquí. Isto todo é Portos. Porque aí hai unha parte que colle de Escuredo, non sei se son uns 6 metros, unha cousa así, parece. Claro, isto de aquí, todo que está cuadrado, isto de aquí hasta aquí e todo por aquí, todo isto é Portos. Por lo tanto, aquí hai competencia de Portos. Habría que falar con Portos porque dentro da zona portuaria non nos van a deixar construir, pero fora sí. Entonces, bueno, vamos a facer un plantexamento aos técnicos a ver se de algún xeito lle podemos dar edificabilidade. En calquer caso, como vexo que hai propietarios aquí desta zona, a mí non me importaría nada a semana que ven, miércoles pola mañán, se podes pasar polo despacho, falamos cos técnicos e valoramos unha proposta, de acordo? Entonces estamos dispostos a valorar esa proposta e a explicala. Mais, SUE 11. Aquí está, isto é a proposta do Peixón e isto é... Vale, a carretera esa que vai por Pesqueira das Terras, que si activamente, Sí. por que non la propones? Vai, José. Esto. Vale, eu o que quero decir e explicar claramente que isto, para poder desarrollar todo isto, claro, para darlle edificabilidade a todas estas fincas, hai que abrir un vial. Estamos de acordo. Senón estas fincas non poden edificar. Certo é que moitas delas morren contra a Avenida de Portugal. Bien. Pero hai outras que non. Esta de aquí, por exemplo, que eu vexa, non. Bueno, non sei se chega hasta aquí. Bueno, estas, eu non me meto. Eu isto... Ahora ben, estes de aquí se queren aproveitar edificabilidade. Vale, hai que abrir un vial. E aquí seguramente quedaría dentro dun SUE con unha cesión, que podría ser unha cesión
do 10% ao Concello e despois edificar prácticamente coas parcelas que hai. É certo que hai parcelas que non dan o mínimo. É certo que hai parcelas que non dan o mínimo. Ou se unen para poder construir algo, porque aquí si se pode desarrollar, eso sí, que nadie pense que se vai a desarrollar un baixo máis 2 ou tal, vivienda unifamiliar, parcela mínima, o que dé 300, 400 metros e vivienda unifamiliar. Que pasa? As parcelas que non den o mínimo 400 metros, por poñer un exemplo, que eso había que recalcular, porque claro, isto hai que ceder. Os de aquí están dispostos a ceder a favor de todos. Si están dispostos a ceder a favor de todos, vale. Pero, a ver, eu non me quero meter na casa de nadie, que eu non son aquí non teño ninguna propiedade, por lo tanto, non quero opinar, pero, se eu teño que ceder aquí e costear o vial para poder edificar, tamén estou beneficiando os de aquí. Algo habrá que repartir, dijo eu. Ahora, que os de aquí están encantados da vida de facer este vial. Aquí paz e despois gloria. Alto e claro. Un paseo marítimo que estaba proyectado no anterior plano, que pasaba pola parte de arriba de Escacha, o sea, atravesaba polo medio das fincas, en vez de pasar pola testeira, estaba proyectado polo medio das fincas. Como queda ese? Ese estaba proyectado por aquí, ¿sí? Pasaba por medio, deixaba... Sí, por aquí está, eso queda fora, eso non existe. E na Rúa do Conde, aí onde está de amarillo, que metros hai que ter e que altura se pode ficar? Mira, non quero mentir, como non quero mentir non estou seguro, 4, creo recordar que son 400 metros. Pero non estou seguro, eso está dentro da ordenanza, que vai a ser a mesma que nas normas. Ahora mesmo non me acordo, te podo decir que pode estar entre os 300 e 500 metros. E a altura? Baixo máis un, o que hai agora. É dicir, ordenanza 4 se pode edificar directamente con parcela mínima baixo máis un, non se pode edificar vivienda colectiva. Vivienda colectiva son a ordenanza 1, que para que vos fagades unha idea, non sei se collo o plano, José, para que vos fagades, o primeiro. Mira, para que vos fagades unha idea, ordenanza 1, baixo máis 2, baixo máis 3, é donde está rosa. Todo o que está de rosa, aquí de gris, porque aquí ten o vento e todo isto do Lordelo e tal, ten outra peculiaridade, pero o que está de rosa é edificación directa, baixo máis. O que xa é naranxa ou amarelo é ordenanza 4. A ordenanza 4 te permite edificar directamente, pero vivienda unifamiliar, non vivienda colectiva. Por lo tanto, a Avenida do Conde, toda a Avenida do Conde, vai a depender a ordenanza que toque, máis menos 4443, espera que recupero ahora, amarelo 44, naranxa 43, entre 300 e 500 metros vivienda unifamiliar, tendo a parcela mínima. Como queda ahora o SUE 8? Eliminar. Na vosa proposta. Así, isto era o que se Os proponía. viales que había que quedan todos eliminados. Estes viales eliminados, non ves, non hai ningún. Queda en que os viales existentes que hai, que son os que están en blanco, insisto, para poder edificar teño que ter como mínimo acceso a vial, a parte de saneamento, dos servicios e un mínimo de fachada. Eso sería como no SUE 11, que si todos os propietarios se poñen de acuerdo, pode ser... A ver, no, espera. A día de hoxe, o que nós propoñemos é toda finca que dá vial e máis ou menos un fondo de 30 metros, porque se permite facer ese baixo de 30 metros, podes edificar directamente. No, pero digo que era o SUE 8, Os que está en blanco. Os que quedan no medio, todo isto que queda no medio, a día de hoxe non van a poder edificar, a non ser que se poñan de acordo e que fagan unha proposta. Terían que facer unha proposta de abrir un vial e de algún xeito conectar un vial co outro, ou de conectar un vial co outro,
de algún xeito terían que conectar viales, porque teñen que darlle salida. Sempre cando se poñan de acordo. Ahora, isto queda eliminado, este vial de aquí queda eliminado, e isto queda todo eliminado. Queda a edificabilidade alrededor dos viales existentes. E os viales existentes a día de hoxe son estes que están recollidos de blanco. Mais, creo que había unha pregunta máis. Por aquí? No, xa me pregunto, xa non me lembro. Xa estou informada. Está clara? Sí, Dale. Marina que máis. Mai. Pedro, alto, sí. A ver, un momento, por favor, que están preguntando, un momento. Ai, pero eu o que me interesaba xa está claro, Entón, por esa parte temos o visto bueno. Vale, galera. Voto en falta algún persona aquí por redactor. Teño varias dudas. O Concello ten previsto sacar en pública o plan antes de enviarlo. Xa o temos dito moitísimas veces. O trámite administrativo do Pexón é, temos unha aprobación inicial, temos 4.000 alegaciones e unha exposición pública. Nós non vamos a facer unha exposición pública oficial, pero sí que vamos, todo o veciño vai poder, antes de leválo a pleno, vai poder ver e revisar todos estes planos todas as veces que queira. Ahora estamos coas charlas informativas explicándolle a xente cal é o borrador. Eu hoxe de aquí, polas caras que vexo e polas preguntas que me fan, me dá a sensación que a gran maioría dos propietarios están de acordo coa proposta que nós lle estamos trasladando. Si isto é así, continuamos traballando en esta proposta. Ahora trasladamos isto aquí por redactor e, polo tanto, cando teñamos xa toda a documentación de todas as áreas feita e rematada, volvemos a iniciar ronda de charlas con todos os veciños. Cando acabemos a ronda de charlas con todos esos veciños, nas diferentes áreas, non sei se en Amegrove ou no local de Porto Meloxo, en San Vicente, no de Rons, no Sineiro, na Casa de Cultura, cada área vai ter a exposición, os paneles, para que cada veciño poda revisalos. Vai estar en internet, polo tanto, vai haber unha exposición donde cada veciño vai poder revisar o seu, donde nos vai a poder propoñer cuestións durante un tempo de un mes, mes e pico, e despois nós queríamoslo levar a pleno, unha vez revisado todo. Por qué? Porque aí levaríamoslo a aprobación provisional para mandalo xa a Xunta a súa aprobación definitiva. Eso é o proceso que nós queremos levar. As alegacións son as 4.000 que temos. A proposta esta temos na web. Para. Que? É que non se sabe como vai a quedar ao final. Espera, me volvo a explicar que non me expliquín ben. Estamos facendo as charlas. Estamos explicando. A día de hoxe isto vai quedar así. A día de hoxe esta zona vai quedar así. Para unha inmobiliaria? No, te estás confundindo. Para unha inmobiliaria... Non me estou... Entonces... Perdón, entonces non me estou explicando ben. E non quero que se me entenda, porque despois din que Cacabelo minte, eu non quero mentir a nadie. Para unha inmobiliaria, perdón, ahora estou falando eu, por favor, ¿sí? Por favor, con todo o respeto do mundo. Para unha inmobiliaria, un especulador era isto. Efectivamente. Isto é para o propietario que poda construir directamente con licencia directa. Mais claro non, máis alto podo dicir, máis claro non. Eso é non vendo sen o mismo, que va, home. Se eu son un propietario, mira, vouche dicir, vouche explicar a diferencia. Espera, me acabas de preguntar cal é. Espera que che acabo de explicar e ora falas ti. Mira. Espera, non é un monólogo, home, non é un monólogo, tranquilos. Non é un monólogo, che quero explicar a diferencia. Non é o mismo por qué? Porque mira, se eu son o propietario desta finca de aquí, se eu son o propietario desta finca de aquí, por aquí me pasa un vial, eu non podía facer nada hasta que desenvolveran o SUET 9 e o SUET 8. Non podía facer nada. A día de hoxe, con esta proposta, podo edificar mañán en canto se aprobe o Pexón. Esa é a diferencia, non é o mismo. Ahora fala. Ben, non é o mismo eso que eso no sentido de que se teñen que poñer de acordo a todos os veciños para edificar, urbanizar, pagar alcantarillado,
alumbrado, aceras e carreteras. Quen se vai a poñer de acordo co veciño que anda nas hostias por... Para, espera, é que me estou explicando mal. Volvo a repetir. A diferencia é... Mira, a diferencia importante é que se eu estou metido dentro desto, xa que me preguntas, polo menos faime caso, que ao mellor non te interesa o que digo, pero eu vou xa dar a miña explicación. A diferencia é que se eu estou metido dentro desto, dentro do que ahora está de rosa, con estos viales, porque estos son viales, e isto é unha zona de equipamento e unha zona de cesión ao concello. Se eu estou metido dentro desto, ¿sí? Estou metido dentro desto, non podo edificar hasta que isto se desarrolle. Hasta que isto se desarrolle. Non podo. Iso é un constructor. Alguén que chegue ao 51%. Unha cooperativa de propietarios, un especulador, un inmobiliario, un constructor. Me dá igual. Un agente urbanizador, que é como se chama. Co 51% dos terrenos. A diferencia cal é? Os veciños de aquí nos dixeron que non queren o SUET 8. Os veciños de aquí nos dixeron non queremos o SUET 8. Alegacións presentadas, 4.000. Entonces nós dixemos, sacamos o SUET 8. Si sacamos o SUET 8, como queda? Toda finca que a día de hoxe dá un vial, pode construir. Isto de aquí queda pa patatas, lechugas e tomates. ¿Sí? Queda pa patatas, lechugas e tomates. Punto. Ahora ben, dentro de 10 anos, os de aquí se cansaron de cultivar lechugas, patatas e tomates. Se poñen de acordo e chega un e di, teño 51% disto, presento un plan especial. Presento, tramito, que se aprobe, e entonces ao mellor se podrá facer. Se isto se aproba aquí, aquí non se pode facer nada. Os que van a poder edificar isto de aquí. Por lo tanto, cambia radicalmente. De tal xeito que o que nos pedían os veciños, e che poño outro exemplo, o SUET 8, te vou poñer outro exemplo, que ao mellor incluso vemos máis claro, que é o SUET 9. Conectamos este vial, todos estes veciños quedaban afectados por este SUET. É dicir, todos estes que dan a este vial, estes que dan a este vial, estes que dan a este vial, estes que daban a este vial aquí abaixo, non podían edificar hasta que non se desarrollara todo isto. Todo isto. Viales, rotondas, cesións, tal. Non podían edificar. A día de hoxe, todos estos que dan a vial van poder edificar. Se aproba mañán o pexón, e pasado mañán poden vir con unha licencia e pedir unha licencia de obra. Porque teñen acceso a vial. Estes. Ahora, estes de aquí do medio, lechugas, tomates e patatas. Espera. Estou de acordo en que son que dan a calle de edificar. E os servicios? Os servicios de aquí? Eu tiño algo en solar aí e quero edificar no meu. Pero non tiño servicios. Como fago? Terás que poñelos. Pero terei que poñerme de acordo con todos os demais vecinos. No, terás que encontrar. Solo usted. A ver. Si no eres un propietario Pero para, a ver, a mayoría, vamos a ver, que creo que nos estamos empezando a confundir. E isto é igual que no rural, e vos os que estades falando sabedes moito do que estades falando. É dicir, por eso che digo, estes viales xa existen, ou non existen? Existen. E de feito aquí hai casas construídas, ou non hai casas construídas. Pero vamos a ver, estos de aquí, señor, si o que quer edificar ten que pagar o seu saneamento, a súa agua e o seu vial, pero é que iso é aquí no rural e en todos os sitios. Por favor, si lle queremos dar outra volta, ya damos. Igual que nun SUET, pero que me dices, por favor? No, estamos confundidos, Pedro. Non é igual que nun SUET. Nun SUET todos os veciños teñen volumen, todos teñen cesións e todos teñen... Vale, ti estás de acordo co SUET. Os propietarios do SUET non estaban de acordo co SUET. Perdón. Son a explicar as cousas malas que ten cada cousa. Claro. Aquí se está planteando un vial que o dueño da finca pola que pase o vial, ou se lles propia,
ou ten que ceder gratuitamente, e se perde finca non pode edificar. No, estás confundido. Ti cando cedes metros de un vial se computa como edificable. Pero se a tua finca non ten máis volumen, se pasa por onde está o vial proyectado e perdes a finca, Bueno, pues non se abre o vial. como? Se abrirá por parte do Concello e terá que pagar os que fan. Se expropia, claro que sí, pero a ver, é como se fan as calles, Dios mío. Ahora, me estás dicindo que é mellor un suet. Bueno, os propietarios do suet que falen. Si queren o suet 9, non volvemos a poñer, faltaría máis. Faltaría máis. Ahora, que me digan, que me podades discutir a día de hoxe, que me podades discutir que eu estou aquí ao frente dun vial e que se me aproban o peixo mañán, pasado mañán podo pedir licencia, ainda que eu tiña que meter o saneamento e agua, e me digades que é o mismo que estar dentro dun suet, estou confundido, entonces estou eu errado e non teño claras cousas. Non eres tío que está confundido. A xente tamén ten que saber que ese suelo que queda esa bolsa que queda de suelo aí, unha vez que construyan todo alrededor, non lle vale para... Exactamente, home, claro que teñen que saber. É o que vimos dicindo. É que eso xa o vimos dicindo. Mira, perdón, por favor. Esta debe ser a 10ª charla de peixón que facemos desde o ano 2015 ahora. 16. A 16, me corrigen. É a charla 16 de peixón que facemos. Desde a primeira hasta a última vimos dicindo eso. A diferencia desto a esto é que isto a futuro podía ser urbanizable, sí, a cambio de desarrollar todo isto. Si eu quedo aquí dentro, o acabo de decir, lechugas, patatas e tomates. Non podo facer nada. Quen decide se o suet se leva a cabo? Quen decide se o suet se leva a cabo? O que teño o 51% do suet. Teña pasta, compra Mira, Pedro, tampouco vou a vir aquí a debatir contigo, pero si che recomendo unha cousa. Lee as 4.000 alegacións que presentaron os veciños e, sobre todo, os propietarios deste suet 9. A mí o que me interesa é os propietarios deste suet. E moitos dos propietarios do suet 9, 8, 10 están aquí presentes e poden decir que nos pediron os propietarios do suet que o retiráramos. Que fixemos? Retiralo. Nós estamos cumplindo o que nos piden os veciños, porque isto é un peixón para os veciños. Se a alguén non lle gusta, cando poida, que o cambie. Nós vamos a facer isto. A zona de Pereiros e Hortos como queda na vosa proposta? Pereiros e Hortos queda exactamente igual que isto. O que pasa é que hoxe non temos plano de Hortos. Pereiros é o suet 8, 7, 6, 7. ¿Sí? Este é o 8 e isto é Pereiros aquí, que conectaría con isto de aquí que era o 7, ¿sí? Claro, pero... Ben, pois isto vai quedar exactamente igual que isto. Non vedes? Queda igual co... Queda igual que isto, é dicir, isto tamén se elimina. Isto queda eliminado. O suet queda eliminado. Todo eliminado. Por qué? Porque o suet 6, 7, 8 e 9 estaban conectados con este vial. Con este vial. Se eliminamos o suet 8 e o 9, o 7 e o 6 quedan eliminados porque xa non teñen sentido. Por lo tanto, vedes aquí que está a parte do suet 7? Pois aquí que esta parte xa queda eliminado. Non hai. Iso é a charla que vamos facer en Rons. Pero xa vos digo, e a baixada de Hortos exactamente igual. Queda sin suet e queda edificable a partir deste vial. Dos viales que temos baixada a Hortos. O vial ese que vai por Hortos vais a ampliar ou queda tal como está? En principio, na parte que conecta con a Avenida de Portugal, máis menos como está, porque xa hai unha edificación e unha alineación. A parte de abaixo é a que temos que discutir, porque é onde termina o hórreo e aquela zona. Iso é o que hai que discutir. A zona da Avenida de Portugal, hoxe aquí non se fala, cando se fala? Prácticamente queda como está ahora, é dicir, non hai ningún SUEC, ningún SUM. Había algún SUM que conectaba, sobre todo que salía ali o cruceiro, todo iso queda eliminado, licencia directa, igual que a día de hoxe. A 30 metros de fondo... Exactamente igual. E o río Rasueiro xa encontrou o seu camiño? Ainda non? Non, vamos a seguir mantendo o río Rasueiro mal. Ai, bueno. Vamos a seguir mantendo... Explico iso, explico isto. O río Rasueiro seguindo mal... Bueno, o río non é o Rasueiro. No, este río que sale por aquí sigue estando mal, non vai así. Pero por que o mantemos así? Porque xa temos un informe favorable medioambiental. Entonces, iso é unha modificación que temos que facer posteriormente. E como queremos sacar o documento adiante,
por eso seguimos así. É dicir, os trámites nós seguimos mantendo, pero estamos facendo os cambios que os veciños nos pediron que fixamos. Ao fondo, para, Marcos, atrás e despois ti. O 27 creo que era. Vale, espera. Creo que era este. Espera, tiñamos unha ampliación. Esta é a guardería. Este de aquí. O siguiente, ese queda eliminado. Voucho dicir. Vale. No, porque quero ir a Avenida Portugal, que é onde estás. Avenida O Conde. Aquí, este de aquí. Aquí está Rons e aquí había un Zoom. Metido para dentro, aí contra contador. Pero entonces era o que te estaba poniendo. Era o que lle estabas poñendo antes. Era o que te estaba poniendo antes, que é canto dorso. Mira, espera. Vamos a ver. Aquí canto dorso é isto. Isto é a guardería. ¿Sí? E isto é o Zoom que había antes, que chegaba todo isto por aquí abaixo. Isto é a gandariña. ¿Sí? Sí. Pois este queda, se antes collía todo isto, ¿sí? Ahora o que queda, vamos a ver comparado, é, antes recollía todo isto de aquí, ¿sí? Bueno, pues ahora só queda esta área que está en blanco, isto de aquí, todo o demais queda fora. Iso queda para desarrollar, porque aquí habría que abrir un vial para que estas fincas de aquí podan desarrollar. Lógicamente podría ser a continuación deste vial e conectar con este de aquí. ¿Cómo? Esta está hasta aquí. É porque a finca que está hasta aí ao remate non está edificado. Esta. Esta. Esta de aquí. Por que non sigue? Porque así está metido nas normas subsidiarias. Se pode valorar, é o mesmo que lle pasa a estes dous de aquí. É que aí hai unha calle que vai hasta aí. Aí hai unha calle que vai hasta aquí. O propietario deixou aí... Certo é que isto é tal cual está recollido nas normas subsidiarias do 96. Exactamente igual. Exactamente igual. Por eso hasta ahora non se podía construir aí. Además xa están todos. Podemos modificar por menos. Podémoslo discutir como menos. Por lo menos podémoslo discutir, vale. Entonces, esto de aquí se pode revisar. Ahora, eso está tal cual recollido as normas subsidiarias do 96. Por eso, aquí non se pode edificar e aquí tampouco. Ahora, se pode cambiar isto e ampliar isto un pouco hasta este vial e hai que facer un vial novo. Bueno, se pode estudiar, non te digo que non, pero non te estou dicindo que sí, Palabras que viniste dicindo as terras que daban nos viales era licencia directa, e se aumentan razón o que está planteando. No, para. Eso como esas son outras dúas. Sí, a ver, que tamén me quero explicar moi ben. Todo que dá un vial pode construir, pero claro, hai outro problema que temos, que as normas subsidiarias do 96 xa recollían desarrollos. Por iso, a día de hoxe, isto témolo aquí. O lógico para min é, coño, eu dou este vial, estas dúas fincas, teño que edificar. Pero non creo que nadie fixera unha reclamación porque lle deran a edificar. Vale, pero o problema é que tampouco nadie reclamou cando se publicaron as normas no 96, entonces... Da que estades facendo... Sí, por eso digo... A ver, estou de acordo con... Mira, políticamente estamos de acordo, de feito falamos, políticamente estamos de acordo con isto e seguramente isto de aquí. Ahora, técnicamente están as normas. Se as normas nos permiten cambialas, oye, pues se pode facer, non te digo que non. E o mellor reducir isto e que isto quede para un vial por parte dos veciños e que o teña que repartir, non te digo que non. Pero é isto que está recollido ahora sí é como está nas normas do 96. Que pasa? Que no 2014 era moito máis amplo, porque isto viña hasta aquí, corría todo isto de aquí. Entonces era moito máis amplo. Nós deixámoslo tal cual están as normas, tal cual.
Pero bueno, é discutible. Marco. Podes poñer aí a zona da Villar coa carretera coa Casa do Honda? Pasa que tampouco traigo moi... Sí, isto é o Suez 9 máis menos, non? Avenida do Conde, a de Millán está por aquí. Aí hai unha ampliación dunha calle, non? Aquí hai... Ampliación de calle, outra calle. Aquí? Más para baixo. Aquí? No, vas no marrón. No, que te metes. Aí. Aquí? No marrón. No, no, chale redonde. Ah, sí, nesa. A ver, do que tratamos é que os viales existentes, se alguén vai edificar, que ceda. Sí. Como se vai facer a ampliación dese vial? Hacia un lado e más hacia outro, ou só hacia un costado? Vale, iso é estudiar e iso é o que ahora os técnicos nos teñen que resolver. Que pasa? Como sabes, moitas veces ocurre, porque aquí pasou así e ahora tamén, moitas veces as solucións que propoñemos non son as mellores. As solucións que proponemos son as únicas que temos porque xa hai edificacións construídas, non vamos a tirar casas ahora, non? Claro, entonces, naqueles sitios que sea posible ampliar polos dous lados, lógicamente, eixe do camiño ti cedes o mismo que o outro. Se xa hai unha alineación consolidada por varias casas, lamentablemente o que está enfrente vai a ter que cargar un pouco máis. Hombre, a cambio, vai a poder edificar directamente. Vale, pero é así, eu reconozco. Ás veces isto non é moi xusto, moitas veces, iso tamén o reconozco, pero é así. Sí. Quería relacionado algo de Boivas, a ver como que aí vai unha carretera ou algo por aí. Sí, Boivas vai unha carretera. Esta. Toda esta zona de Boivas ahora se pode construir. A día de hoxe, isto de aquí non se pode construir. Isto de aquí non se pode construir. Por que? Porque non hai este vial. Esa rotonda onde queda exactamente? Isto é a Avenida de Portugal. Pero non é unha rotonda. Isto é a Avenida de Portugal e isto é a calle que vai a Boivas, precisamente. Ben, a partir de aí se abre este vial que permite edificar a estos e a estos, que era, digamos, isto sería así, antes todos estos para edificar había que facer todo isto. Aí hai alguna casa, na rotonda. Na rotonda non hai casa. Non. Casi. Pasaña rente. Casi. Pasaña na cura. Vamos a estudiar a ver. Digo porque vai fora da carretera que está ahora. A rotonda? A rotonda vai dentro, claro. Esta é a Avenida Portugal. A rotonda colle basicamente aquí unha horta, principalmente que hai unha horta, e aquí que hai unha pequena construcción, sí, aí. A partir de aí, isto é o que temos que falar e que temos que negociar. Oye, pois o mellor, ti perdes aquí, sí, e me dirás, carai, a cambio de que fagan este vial e todos estes podan construir, eu perdo aquí. Pois o mellor o Concello te tenía que compensar pois con unha parcela máis ou menos similar na parcela pública que temos. Pero mira, sin problema ningún, esta semana, o día que poidas, pasas, oficina técnica, amplíenche todo o que queiras, miramos e se fala. Isto é para falar. Pola mañá. Pola mañá? Bueno, pola tarde, eu a maioría das tardes estou, falamos e eu traslado aos técnicos, sin problema ningún. É cuestión, oi, me chamas, quedamos, falamos, miramos. Exacto, sí, porque é certo que aquí hai un cachiño que corre, entonces hai que mirar con máis detalle. É unha rotonda. Aquí ainda os taxos no novo ou no vello? Eu sigo no mesmo despacho onde estuve sempre o despacho do alcalde, no vello. Primeira planta no vello. No, eu estou no vello. Estou no vello. Ali estamos.
Máis preguntas? Nos fue onte un pouco máis para ver hoxe, non hai falta. Para aquí arriba. Sí. A ver, aquí hai un vial que este vial vai por aquí, ¿sí? Digo que estábamos valorando darlle a mí me edificabilidad porque aquí ahora conectaría coa calle que acabamos de asfaltar, a do Carpinteiro e tal. Esta zona de aquí, bien, nos gustaría darlle esa edificabilidad o mismo que aquí, a toda esta área de aquí e esta de aquí, un pouco, sí. Vamos a ver, de feito, eso falamos o outro día e en principio estábamos pola labor de darlle edificabilidade a esta zona de aquí, igual que estos de aquí. A ver se somos capaces e iso quedará pendiente da próxima, sí. A ver, xa que te saí no súa entonces, a finca esa onde sale hacia a rotonda ten que entrar no desarrollo supuestamente si se chega a facer dos outros propietarios ou non? Isto de aquí tamén é discutible porque se o vial vai por aquí e non sale por aquí tampouco tiña moito sentido seguir mantendo isto aquí. Isto porque estaba aquí así, porque aquí realmente había este vial aquí. No, pero digo, había o planteamento que fixeches este vial, por eso se metía esta. Con ese planteamiento, certo é, non che vou discutir, que se se tomara unha decisión así, esta parcela tampouco tería moito sentido que siguera metida aí dentro. Sería a única que quedaría fora. Vale. Habría que metela dentro desta liña de edificabilidade 4.3. Sí. A rotonda esa que une a Avenida Conde e a Avenida Portugal entendo que é para o tráfico das fábricas e a zona industrial. Básicamente. A salida, o tráfico pesado que estaba proyectado desa rotonda direito, línea directa, o BAU, tendelo contemplado? É que a ver, claro, isto de aquí sería para aliviar e non pasar por Porto Meloxo. Isto de aquí aliviaría, sería un vial máis para facer isto así, ir a Garavilla e baixar por ese vial novo a zona industrial. Aquí, en principio, volvería a salir por Avenida de Portugal. Por qué? Porque é que aquí está a discusión está en este tema aquí. Isto de aquí se pode facer este vial así, non? Pero é que de aquí para arriba hasta o Altiño e conectar coa Xiradella, eso é casi imposible de facer. Aí hai unhas pendientes... A día de hoxe eso é inviable facelo, polo tanto... A día de hoxe faise perfectamente. É en línea recta, pero dereitiño coa BAU, que é a salida natural para o tráfico pesado, mas non vía máis. Pois a nós non nos dá tan salida así. Hai que facer puentes, será costoso. É que hai que facer casi un acueduto. Más ou menos. Complicado. É un vial moi complicado, pero bueno. Estaba moi en estudio eso, porque o problema é subir desde aquí, subir xa todo hasta o Altiño que conecte coa Xiradella. Eso é unha obra que nós non vamos a poder facer, tiña que facer a Xunta. Dificilmente a Xunta amplía o porto dos Bateiros ou non fai como para meter 15-20 millóns de euros, pero bueno, eu vexo casi imposible de facer, sinceramente, pero bueno, sería o natural, porque nos conectaría e evitaría o paso por toda a Avenida de Portugal outra vez. Eso sí é certo, máis cuestións? Non? Vale. Seguimos abertos a propostas, os técnicos municipales están a súa disposición, o goberno está a súa disposición, queremos seguir recibindo propostas, porque se non hai propostas, aquí sí que vou aplicar aquelo de quen cala otorga. Polo tanto, entendemos que se non houve moitas propostas, o que lles acabamos de presentar van aceptando, e a nosa idea é continuar por este camiño. Polo tanto, en principio, a maioría da proposta vai a quedar tal cual hoxe lles acabamos de presentar, vale? Para que non haya sorpresa, pero seguiremos falando. Moitas gracias, boas noites.